Agarramos la maleta y nos vamos de viaje. Vamos a recordar esos éxitos que marcaron nuestros veranos. Imaginaos, tirados en la orilla del mar sobre una toalla. Tras 2 anos sen celebrarse, Noia recupera as súas festas de San Marcos. Hoxe vive a súa xornada máis tradicional coa exposición de maquinaria agrícola e a feira Cabalar, que repartirá 4.000 euros en premios. Bueno, pois falamos agora con Santiago Freire, alcalde de Noia. Alcalde, por fin podemos estar de volta aquí no San Marcos de Noia, non? Sí, despois de 2 anos de suspensión como consecuencia da pandemia, eu creo que temos que felicitarnos e alegrarnos por a magnífica climatoloxía, por toda esta asistencia de público. Está habendo moita participación, a parte da calidade dos distintos concursantes e das distintas razas e modalidades en concurso. Creemos que é un día importante para Noia no senso de que, vinculado ao fin de semana, pois se garanteu unha afluencia de público importante. Iso ten unha repercusión significativa tanto no comercio como na hostelería. Supón que a xente que tiña gana de disfrutar tanto das pulpeiras como dos distintos puestos que hai expandidos e das atraccións que hai na feira e na festa,
pois que podan disfrutar da mesma, e creemos que está sendo un éxito, moi satisfeitos nese senso. Inicialmente, históricamente, pois tratábase de unha feira de gando, fundamentalmente con presencia de gando vacún, porcino e demais, pero ao longo dos últimos anos foise orientando hacia o que é a feira cabalar, ao que é os espectáculos, as exhibicións relacionados coa feira cabalar, e prova delo é que hai participantes de distintos puntos de toda a xeografía galega, incluso algún participante de Asturias e demais, e demostra a calidade, o reclamo que supón para os mesmos. E tamén hai que ter en conta que aquí hai exemplares que son nados despois da situación de pandemia. Algún deses potros que ou desos ponis, pois según nos comentaba Xacobe Pérez, que fai un magnífico anfitrión, organiza e orienta moi ben todo o concurso cabalar, pois según nos explicaba Xacobe, moitos deles pois prácticamente é a súa participación nun concurso ou nunha exhibición, porque son animais nados como despois da pandemia e non tiveron no ano naceron no 2021, 2020 e incluso en fechas anteriores, pero non tiveran a oportunidade de participar nunca. Por tanto, pois é unha experiencia para os seus propietarios, para os seus donos, pero tamén para eses exemplares. A resposta está sendo moi boa, tanto o venres como o sábado pola noite, como onte mesmo ca actuación da París na Alameda e o concerto de Mr. Queen na Praza do Tapal, pois supuxeron un revulsivo, unha gran participación do público, e o que se busca, a parte do aspecto lúdico e de que a xente disfrute, búscase tamén pois que teña unha repercusión económica importante na vila, e con ese ánimo se fai o esforzo e o investimento desde o Concello. Amiga, tivemos un tempo moi bo que non esperábamos, e moi ben, e agora estamos vendo os cabaliños e nada máis, a pasar por aquí o rato. Levamos 40 anos fora de aquí, acabamos de vir hai 3 días, entonces pues vimos a renovar, a ver pues o que hai 40 anos que era no outro lado, e moi ben, moi a gusto. Aunque nacemos aquí e levamos moito tempo fora, pero cada ano regresamos, que a tradición isto pues non se ten que perder no que é a zona rural, senón malamente. Xa hai festa polas noites, que o aquel, esperendo que se marche o bicho este que dicen que aún existe, pero creo que vamos superando. Colaboran Muebles Olmedo, fabricantes de cociña e baño, mobles a medida, sofás e pezas de decoración. Briconoia, calzado e roupa laboral e de protección para todos os sectores profesionais, serigrafía e personalización de uniformes. Consúltanos. Calzados Monchel, todos os produtos da nosa tenda nun clic. Visita a nosa web www.monchel.com. Herboristería Mandrágora, plantas mediciñais e infusións, alimentación especial e ecolóxica, test de intolerancia alimentaria, dietista, médico naturista, aromaterapia, reiki. Noia Histórica, San Marcos en Noia, o teu gran plan. Feiras, cabalos, concertos, atraccións, pulpeiras e moito máis. Óptica Nieto, centro de optometría e audioloxía, coidamos os teus sentidos.
chegar a esta hora de comer non comemos, beber non bebemos, estamos ben, pero hai 2 anos que non vimos. Eu sí. E a muller tamén, pero nunca montou a cabalo, a única arriba miña. Daballe unha maçancinha, un pexejo, daballe cousas, e viña sempre primeiro para mí, da mí que para dele. Era listo o cabalo. O día vai moi bo, sol clariño, frío non vai. Bueno, a xente vai acudindo pouco a pouco, pero así é todo, moito non é, porque é un día de traballo, a xente non acude moito. Se fora un festivo habría un pouquiño máis, non? Pero bueno, no que se ve, a xente vai acudindo moito aí. Gústame ver os cabalos que é unha cousa moi bonita. É bonito, sobre todo unha tradición daqui de Noia que... Sí, é que non hai ano que non haxa isto, ainda que chova, sempre hai. Ben, o nivel ben, o que pasa é que pouco ganado, porque lunes, día de traballo e tal, entonces, bueno, pois non hai moito ambiente. Eu son da Puebla. En todos os anos? Bueno, todos os anos non. Todos os anos non, porque o queiren pola semana normalmente, xa leva 2 anos tamén co tema da pandemia que non se facía, pero hai ganas, ahora hai ganas, a xente ten ganas de salir. Ben, gustache vir aquí a ver os cabalos? A ver, que o que máis te gusta? O blanco. O blanco, sí. Ti montaches algunha vez a cabalo? Non. Te gustaríache? Estaban a dicir que hai pouco ambiente porque caen... Claro, entonces isto era mellor que fora pois o fin de semana, que fora o domingo. Así, pois habría moita máis afluencia de xente. O ambiente non é comparable a outros anos, pero bueno, é o que hai, temos que disfrutar dele. Queríamos saber que veñen aquí os San Marcos, a ver... A todo, como? E non nos somos de aquí, de Marín. Nós vimos moitas veces ao ano. Temos aquí uns amigos e vimos sempre. Está bo día hoxe, Está moi bo día. Isto gustanos porque normalmente é o noso, non? Somos da aldea, gustanos isto. Esta é unha tradición moi bonita que non se perda. Bueno, vai perdendo algo, pero ainda vamos tirando. E de paso que vemos os cabalos, pasamos o día. Vamos a meter unhas talladiñas aí e despois o que caia na casa. Bueno, pois temos con nós a Pepe Pérez, concelleiro de Cultura de Noia, que en gran medida o artífice destes festexos, e queríamos saber como está a vivir este día grande do San Marcos en Noia. Pois moi ben, a verdade que para min é o día máis bonito de todas as festas. Bueno, ves así unha mezcla de xente xoven, cos abuelos, as pulperías cheas, o ambiente dos cabalos, teñemos máis de 100 cabalos en concurso, un lunes. Iso quere dicir que está facendo moi ben tanto a organización como o confiar en que o propio día sempre vai a ser respetado, sempre en San Marcos. E bueno, xa vedes o ambiente que hai, encantado. Oxe, ambientazo, pero o resto das festas tamén, non? E como estivo o ambiente en Noia? Moi ben, a verdade é que tuvamos moitísima sorte porque as previsións meteorolóxicas non eran boas. E ao final, en abril, eu sempre digo que o 80% é o tempo. Despois sí, podes acertar con unha actividade, máis ou menos, pero o tempo é fundamental. E veuse moitísima xente, moitas ganas de pasalo ben, xente con moito respeto, en algúns concertos que había moitísima xente, vimos xente con mascarilla. Eu creo que xa collendo esa nova normalidade que queremos todos. Había ganas xa despois de 2 anos en San Marcos. Sí, había ganas, eu creo que xa tanto psicolóxicamente como económicamente, eu creo que se necesita. Eu creo que a hostelería traballou moi ben, que é o que se busca. Unha vez que invirtes uns determinados cartos ou un orzamento nunhas festas, buscas tamén ese retorno
para que, bueno, pois a hostelería, xa que ten que traballar, pois se vexa compensada con isto, non? Como está hoxe o día, seguro que se verá compensado. Sí, eu creo que sí, hoxe será un gran día e acabaremos. Creo que foi un acerto tamén adiantar os horarios das verbenas e dos concertos. Vimos moitísimo máis público familiar que sempre e eu creo que xa é línea. Pois seguiremos así. O vindeiro ano vémonos aquí no San Marcos de Noia. Un martes, moitas gracias. Estamos agora con Xacobo Pérez, presidente da Asociación Pura Raza Galega e organizador deste día tan especial aquí en Noia, e queríamos saber un pouco o nivel de concursos, o nivel de participación, como se desenvolve. Bueno, a verdade é que foi o mellor regalo, o mellor agasallo que ten as festas e feiras do San Marcos a resposta dos participantes e do público que ateigou este campo de San Lázaro dende as 9 da mañán. A verdade é que é unha bendición o tempo, a participación da xente con tantas ganas de traer o mellor de cada gandeiría, potros e potras nacidos en plena pandemia, que non viron posibilidade de outros concursos e outras feiras, hoxe se deron cita no San Marcos de Noia cunha participación altísima. 86 exemplares en concurso, 86 exemplares en concurso é unha verdadeira barbaridade de participación, máis de 150 cabalos participantes na feira, contando os cabalos que veñen montados, cabalos de trato, burros, que vemos un burriño precioso, uns ponis. Bueno, a verdade é que a calidade é altísima. Os participantes na 21ª edición da Copa Galicia de Pura Raza Galega, organizada pola asociación que eu presido, a Asociación Pura Raza Cabalo Galego, unha calidade extraordinaria, 17 animais en concurso, e con unha calidade extraordinaria tamén nos cabalos e eguas de pura raza árabe que están agora precisamente en concurso e que se atopan nestas pistas fantásticamente decoradas e preparadas tamén pola organización, polo Concello de Noia. E, bueno, contar con tanta xente, tantas gandeirías procedentes de San Amaro Ourense, de Friol, de Moeche, de Viveiro, sorpréndenos, é dicir, que veñen das 4 provincias galegas, de Vilagarcía, da Estrada. A verdade é que é unha resposta extraordinaria, post-pandemia, lóxicamente que atesora un reforzo enorme para os que organizamos e tamén, como non, para a celebración que é o día grande das festas e feiras de San Marcos en Noia. Poremos próximamente en marcha dende aquí, dende Noia, tamén unha ruta que foi aplazada, non suspendida, dende Noia, con esa tradición xacobea do Noia Portus Apóstoli, hasta Santiago de Compostela, ata a tumba do apóstolo Santiago, nun peregrinaxe que partirá de aquí de Noia, posiblemente da esplanada de Testal, e chegará ao Monte do Gozo, onde faremos noite previa á entrada na Praza do Obradoiro de todos os xinetes e amazonas da comarca do Barbanza, da Serra do Barbanza, de Noia, e todos os concellos limítrofes que teñen esa grande afeición, levarán casi como en oración o San Marcos, o apóstolo Santiago, coas bandeiras do Portus Apóstoli nos meses de verán. Marcaremos unha data boa, que non ande bailando o tempo, e disfrutar todos esa trayectoria, ese traxecto do Camiño de Santiago, Portus Apóstoli. Ali estaremos para dar boa conta dese evento. Moitas gracias.